da miña boa. Ela levábase con Rafaela no medio. A tía Visita tamén lle puso Rafael a un dos seus fillos. Contoume a boa que despediu a seu irmán na estación da Coruña e Rafael marchaba para Barcelona. A boa choraba pensando que se cadra non o volvería a ver. E así foi. Rafael e o seu sobriño, José Sánchez Pardo, fillo da tía Visita, foron gardas de asalto en Barcelona. Rafael era 5 anos máis vello que José. Rematada a Guerra Civil, marchan a Francia, seguramente logo de pasar, como xa se dixo, por campos de refugiados, e Francia pois obrigoulles tamén de algún xeito a incorporarse á compañía de traballadores estranxeiros. Ali en Francia son capturados como prisioneiros de guerra. Rafael foi prisionero nun stalag cerca da cidade alemana de Bremen. O 3 de marzo do 41 foi trasladado a Mauthausen. Xunto co resto de prisioneiros españois, perden o estatus de prisioneiros de guerra. Son considerados apátridas. Ninguén os vai reclamar. Levaban un triángulo azul invertido, rojos españoles, Rot Spaniards. 4 meses despois, a finais de xuño, trasladano a Busén. Ali levaban aos que xa non valían para levar pedras. Resistiu ata xaneiro, morrendo, como xa se dixo, un 7 de xaneiro do 42, con temperaturas, efectivamente, naquel inverno austríaco, de menos 25 grados centígrados. Soubose tamén pola Cruz Vermella que José, o seu sobriño, correu a mesma sorte que Rafael, morrendo 5 meses máis tarde. Normal que a miña avoa chorara cando poñían películas de guerra nas que salían os nazis. Moitas veces nin as podía acabar de ver. Eu, un día, lle preguntei, abuela, por que choras? E daquela foi pola caixa das fotos e así souben do tío Rafael. Coñecino a través das fotos. Foi totalmente inxusta a súa morte, como a de outros, que crendo na lei, na xustiza, defendendo a República, víronse totalmente abandonados, esquecidos, ata polas súas familias no medio da represión e do medo imposto polo dictador. Pero se acabou o tempo de silencio. Non son estes tempos para a lírica, cando estamos vendo situacións que nos recordan tempos pretéritos, matóns do ICE que se levan a veciños, que executan aos que intentan protestar ante a barbarie, países que esquecen as leis máis elementais dos dereitos humanos, sábeno ben en Gaza, en Ucraína. Parecerá que non aprendemos da historia. É increíble, se non fose verdade, que volve soar o Cara ao Sol, en Xente Nova. A min como mestra faime pensar, pero isto xa se cadra outra historia. Por último, moitas grazas aos voluntarios da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. A Carmen, a Clara Bernal, que escoitou a miña historia, por suposto a todos e todas os que colaboran coa memoria, co espallamento da verdade, aos arqueólogos que traballan nas fosas, ao Concello de Lugo, polo acto tan emotivo que tivo lugar no vello cárcere, ao Concello do Corgo, por contribuir a que o recordo do noso tío Rafael, do veciño Rafael Pardo Vales, do irmán da avoa, que hoxe se vivise estaría chorando a decepción, moi orgullosa dela Xosa. Pois para que ese recordo trascenda e para que os que virán detrás, as novas xeracións, tropecen coa verdade. Moitísimas grazas a todos e todas.